Resta case exactamente mes e medio para que se cumpra un ano dende que se inaugurou nesta mesma sala unha moi escenográfica mostra do traballo en cerámica de Miguel Vázquez. Aquel 30 de marzo, Miguel foi presentado polo fotógrafo Enrique Touriño Marcén. Hoxe, aquí, na sede do IEM, comeza un tempo xa acoutado que nos vai permitir contemplar unha coidada selección da súa obra. Unha selección con innegable aire de familia. Terra incógnita. Unha colección de pezas que sei non só están relacionadas a través da temática. Sentímolo. E o fado quixo que fose eu quen vola presentara. Pois ben, vou intentalo. Se certamente de xeito conciso. Son de idea de que toda manifestación artística para selo debe estar contextualizada no seu tempo, de que todo autor debe ter en consideración os medios que a sociedade coloca ao seu alcance en cada intre. Sei que Enrique é partidario desta tese, pode que con matices, e me consta que a practica. E que xoga, ás veces con quen mira. Nesta exposición, onde a cámara inicia o seu traballo dende unha fonte estereotipada e arquetípica, a paisaxe, prescinde do cromatismo por elección propia e o que nunha primeira e superficial lectura puidera parecer encamiñar os ollos despistados cara a unha actitude nostálxica por parte do fotógrafo, rapidamente intuimos equivocadamente que ten outra intención. Equivocadamente non, inequívocamente, que ten outra intención. O branco, os grises e o negro non sempre aparecen nestas obras onde o estarían nunhas fotos convencionais, pero están. Evitando a hemorraxia de cor coa que case sempre nos obsequia a natureza, cando menos no contexto onde foron tiradas estas fotografías, o autor consegue intelectualizar o resultado, introducir un considerable grao de abstracción e, consecuentemente, levar ao espectador a un estadio onde non é suficiente coa mera contemplación, invita a reflexionar. Algo descoloca. As paisaxes son máis reais do que os ollos transmiten ao cerebro. Por outra banda, o obxecto da reflexión. Por outra banda, o obxecto da reflexión, Enrique preséntano en dúas versións. Por veces son vistas corais, onde o bosque non permite ver as árbores e nunca tan literalmente aplicado. Composicións orquestais onde non hai solistas, imaxes nas que o grupo, a sociedade é protagonista. Noutras ocasións, a cámara detense en elementos illados, exemplares iguais aos demais que, vistos polo miúdo, resultan ser distintos. O individuo móstrase. E que individuo? A mesma vida dá presa aí. Ante isto, quen se declara incapaz de percibir metáforas? Ben, en ambos os dous casos, os protagonistas, todos eles habitantes dos cumios do Val Miñor, dende o Galiñeiro ata a Groba, moitos inicialmente foráneos, confirman unha vez máis que por estéticamente estéril ou mesmo directamente desafortunado que sexa un obxecto, un lugar, un estar e por aí en liña, sempre ficará a mirada de quen sabe ver para renacer para renacer a beleza. Sen máis, por non cansar, aquí me paro. Enrique Touriño, home tolerante, saberá encaixar e desculpar, estou convencido, opinións non compartidas, escoitadas de quen agora deixa de falar. Quedades con el. Boa tarde. Muchas gracias, Antonio, y a todos los que estáis aquí, los que habéis venido y los que no también. Ha habido mucha gente que, bueno, hemos hecho coincidir esta inauguración con la Feria de Arco porque si no, no entrábamos. Entonces, Vamos a dividir un poquito esto y tal. Y también veo que el albariño y la rosca se hace esperar y no sé si llegará, pero bueno, esperemos que sí. Entonces, bueno, dar las gracias a Liem, especialmente a Fino y Antonio por el esfuerzo que hicieron para ayudarme a este montaje y que ha quedado excelente. La verdad es que me ha gustado mucho. Y también, bueno, comentaros que esta exposición tenía muchísimas ganas de exponer aquí en mi tierra. Y digo mi tierra porque uno es donde vive o de donde quiere ser, o de un metro alrededor de donde está, ¿no? Pues estas imágenes están todas realizadas, como digo yo, a 5 minutos de mi casa, que vivo en Mañufe, y el sitio más lejano es el Galiñeiro en un sentido y Vilachán do Monte el otro. Entonces mis paseos en bici, con la cámara encima, decir, oh, qué sitio más bonito, pues son de aquí, o sea, si os asombra el paisaje, está aquí al lado, a 5 minutos, y es gratis, ¿eh? Eso se puede ir gratuitamente. Y bueno, pues nada más, no quiero entretener más, ha dicho ya todo lo que las palabras hermosas Antonio y bueno, que la disfrutéis y también disfrutéis del vinito y la rosca, que a ver si lo ponen de una vez, porque es que yo lo llevo reclamando desde hace más de media hora. Muchas gracias. Respondendo a Enrique, agora, mentras nos socializamos un pouco e compartimos pareceres co autor, poderemos degustar os Condes Siriente en Anacos, acompañado dun Rías Baixas de Rosado. Todo por cortesía da panadería Confitería Copena e Bodegas Terras Gauda, respectivamente. Ata a próxima.